Xuventude Sisán, Umia Club de Fútbol e Club Deportivo Ribadumia veránse as caras este domingo no campo de fútbol da Senra. As instalacións acollen unha nova edición do torneo Concello de Ribadumia. Vimos anos traballando porque creemos que o deporte é algo fundamental para os nosos nenos e nenas e para as persoas do Concello de Ribadumia, porque de alguma maneira sirve para unir, non? E sirve para fomentar pois os valores da sociedade, tamén de poñer cada un dos equipos que estamos en pretemporada, de poñerlos a punto para que cando comecen os seus campeonatos pois que poidan, como dicía, estar a punto para conseguir esos obxectivos finales que se marca cada unha das entidades, non? Será o domingo a partir das 8 da tarde. Por primeira vez a organización recae no Xuventude de Sisán, que xa ten todo preparado para que a cita sexa un éxito. Tócanos organizalo a nós por primeira vez, vai ser un formato prácticamente idéntico ao ano pasado, que vai ser formato triangular, 3 partidos de 45 minutos, onde nos enfrontaremos todos contra todos. Poremos unha entrada simbólica de 2 euros para o evento, que irá acompañada dunhas rifas para celebrar un sorteo. Dende o Umia Club de Fútbol e o Club Deportivo Ribadumia agardan este torneo con ganas. Unha cita que xa está consolidada no calendario deportivo municipal e que ningún deles quere perder. É un placer para nós, desexámoslle moita sorte aos tres clubes, e moitas gracias por a invitación. Estamos contentos de que se hagan estos triangulares porque así los 3 grandes equipos de Ribadumia pueden convivir y socializar entre ellos, hacerse más piña. O ano pasado o Umia Club de Fútbol alzouse coa vitoria.